Pedístesme que fixese un vídeo sobre os aplicativos da intranet e aquí estou, así que benvidos e benvidas ao segundo vídeo sobre a intranet da Xunta de Galicia. Realmente na intranet hai tropecentos mil aplicativos e outras tantas ou máis ferramentas. O caso é saber escoller cales son as máis útiles, que foi o que intentei facer eu neste vídeo. Isto, lóxicamente, non quere dicir que a miña escolla sexa a máis mellor ou a correcta. Así que anímovos a todos e todas a que vos deades de alta na intranet e que desde a vosa casa tranquilamente revisedes todas e cada unha das aplicacións para así ver se hai algunha que vos poida apetecer ou gustar máis. Seguramente haxa xente que agora mesmo vos estades preguntando que como me conecto á intranet da Xunta de Galicia desde a miña casa, pero é que para iso está este vídeo, que vos deixo por aquí arriba unha ligazón que tamén deixarei no primeiro comentario deste vídeo, onde explico como conectarse. De feito, este segundo vídeo sobre a internet da Xunta é debido a que nese primeiro vídeo nos comentarios me puxestes que explicase aquelas aplicacións que a mí me parecían máis útiles, así que alá vou. O que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas é o menú xeral de portasinaturas, que é un aplicativo que serve para asinar con código CSV e está moi ben porque así os documentos que asinemos van ser válidos tanto se están impresos como de xeito digital. Permítenos enviar documentos para que nos los asine outra persoa que estea na intranet da Xunta. Para isto temos que acceder ao apartado Nova solicitude e aparecerán estes campos que paso a explicarvos. En datos xerais da solicitude debemos obrigatoriamente indicar un asunto, senón non deixa envialo. Podemos marcar que asinaturas vayan visibles, que vayan na marxe dereita, esquerda, etc. Onde pon arquivos para asinar, aquí hai que subir os arquivos, sen máis. De xeito automático asina os documentos polo lateral esquerdo, como aparece en calquera resolución, decreto, etc. Mais tamén podemos elixir o lugar onde queremos que vai a asinatura e poñela, por exemplo, como se fai cando asinamos a man, ao final do documento. Para iso, unha vez que subades o documento, teríades que premer no botón que vedes nesta imaxe. En asinantes da solicitude é onde debemos buscar as persoas ás que queremos enviarles o documento para asinar. Por exemplo, que terías que facer se queres que o teu inspector aprobe unha solicitude de material do centro? Sinxelo, sobes o documento de solicitude, buscas aquí onde pon nome e apelidos o inspector ou inspectora, envías a solicitude, poste a ti mesmo como primeiro asinante e logo xa lle vai chegar unha notificación ao inspector ou á inspectora para que a asine. E así xa ten o documento listo para enviar ao departamento que corresponda. Outro exemplo, se temos que facerlle a un docente un certificado de que foi coordinador ou coordinadora de biblioteca e precisamos que nos asine a xefatura de inspección, ademais de asinalo nós, unha vez que o teñamos escrito, achegámolo. Incluímonos de novo como primeiro asinante e enviámoslo á xefatura de inspección escribindo aquí o nome do inspector ou da inspectora xefa e pulsando despois en engadir solicitante. Este, o inspector ou a inspectora xefa, recibirá un correo electrónico, despois entrará en portasinaturas, asinarao e xa o poderemos descargar para enviarlo a quen sexa preciso. Resumindo, como xa dixen ao comezo do vídeo, a maior vantaxe é que podemos asinar con códigos CSV e crear un documento que vale tanto para imprimir como para utilizar de xeito telemático. No directorio é onde podemos atopar o teléfono de case calquera persoa que traballe na administración educativa, desde a limpadora da Oficina de Inspección Educativa de Santiago ata o teléfono do conselleiro e pasando polos teléfonos dos inspectores, inspectoras, directoras territoriais, director xeral, etc. etc. E non só os da Consellería de Educación, senón que, como vedes, temos acceso a toda a Xunta de Galicia, incluso o teléfono do presidente, pero bueno, tampouco me quero meter eu en líos amosando aquí teléfonos que só están na intranet, mais que saibades que calquera docente pode ter acceso a este directorio desde o seu propio centro de ensino. Xa sabedes, abrir navegador dun PC da sala de profes e escribir intranet.xunta.gal. Xunta Arquivos é outra das aplicacións interesantes ás que podemos acceder a través da intranet e é interesante porque nos permite o envío de arquivos que, polo seu peso, non poden achegarse en correos electrónicos. Por exemplo, no correo electrónico que eu uso habitualmente teño un límite de 25 megas no caso de querer achegar algún documento ou arquivo, que aquí
en xuntar arquivos aumenta ata os 200 megas e ademais permítenos enviar ata un máximo de 5 documentos ou arquivos. Para que vexades como funciona, teño aquí no meu escritorio 5 arquivos que creei con tamaños de entre 190 e 200 megas, así que imos poñer a proba a este aplicativo. Para cargar os arquivos é sinxelo, pulsamos aquí en engadir, eu teño aquí os 5, así que selecciono todos e vedes que se empezan a cargar e nuns segundos xa están todos cargados sen ningún problema. Agora debemos porlle un nome ao envío, eu voulle poñer, por exemplo, proba xunta arquivos e pulsar despois en finalizar. Agora vedes que nos devolve unha ligazón que podemos enviar polo medio que queiramos e a quen desexemos. Eu, por exemplo, vou copiar a ligazón e enviarma a mí mesmo por WhatsApp, pero xa digo, a ligazón podedela enviar por correo, por Telegram ou por onde queirades. E a quen lla mandedes, cando a reciba e a abra, vai ver isto que vos estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas. Vai acceder a esta páxina desde a cal pode descargar, como estades vendo, os arquivos que lle enviarades. Iso sí, decídelle a quen os enviades que ten un máximo de 96 horas para descargar os arquivos, xa que despois deste tempo borraránse automáticamente. Se vos son sincero, cando estaba facendo un repaso das aplicacións das que vos quería falar neste vídeo, non se me pasou en ningún momento pola cabeza que vos ia falar dun traductor. Pero claro, deume por comprobar se había diferenza entre a versión a que calquera usuario de fora da intranet da Xunta de Galicia pode acceder coa versión do traductor que atopamos na intranet da Xunta. E si, hai unha diferenza bastante importante que vos explico a continuación. O que vedes agora mesmo é o traductor ao que pode acceder calquera persoa que non estea dentro da intranet da Xunta. E fixadevos que aquí, onde vedes que pon texto e URL, non deixa seleccionar nada máis nin cambiar nada. En cambio, se na intranet accedemos ao traductor, vedes que si podemos cambiar texto e URL por traducir documento. E xa que estou, pois vou probalo. No meu caso teño a man un BOE en castelán, así que voulle dar a traducir e a ver que sae. Teño que confesar que non probei isto antes, así que o resultado é totalmente unha incógnita. A verdade é que foi rápido, así que imos ver que tal o fixo. Ben, traducir, traduce. Perfecto non é, pero hai que ter en conta tamén que é un PDF do BOE, así que nin tan mal. Na intranet ides ver que hai moitísimas máis aplicacións, mas desde o meu punto de vista falei daquelas que considero máis útiles ou máis importantes. De todos xeitos, é o que vou facer a continuación, é explicarvos onde se atopan todas e cada unha das aplicacións da intranet, incluídas, lóxicamente, as que acabo de explicar neste vídeo. Así, deixo na vosa man decidir se hai algunha que vos resulte máis útil. Todas as aplicacións da intranet podedes atopalas pulsando en o meu traballo e logo en ver todos. Aquí, como vedes, hai decenas de aplicativos. Moitos non os ides poder usar porque son para persoal de outras administracións e outros tantos son ligazóns a recursos que están fora da intranet e aos que podemos acceder sin necesidade de estar dentro da intranet. Para min os aplicativos máis importantes son os que comentei ao comezo do vídeo. De todas as maneiras, vos podedes atopar outros que vos sexan de máis utilidade, así que xa sabedes a conectarse á intranet e investigar e xa me contades que tal vos foi. Veña, ata o próximo vídeo.